Espera, espera. Espera que seguimos. Moi boas noites, benvidas, benvidos ao último Land Rober da temporada. Sí. Sí. No. Vale, gracias. Xa está, xa está. Dios. Gracias. Ostras, vaya movida. Vaya movida, non? Sí. Vaya movida hai hoxe, eh? Sí. E o público que está aquí en Plató, que ten a sorte de estar no último programa da No último programa temporada, da temporada. sabe quen vai tocar? Sí, porque viñeron os músicos poñer. Viñeron os músicos poñer. Pero os músicos non os conocen. No, que va. No. Xa dixo unha señora, mira el del. É que é unha banda tan famosa que Sí. conocen hasta os saxofonistas. Sí, todo o mundo. Pois hoxe vamos celebrar o final de temporada de Land Rober por todo o alto, con todos vostedes e polo que vexo cun magnífico público de Plató. Bueno, ¡Eh! E como é o último programa de temporada, Sí, e xa o dixemos onte, sí. que hoxe vamos por fin enseñarlles a todos vostedes que están na casa o famoso... Cuidado. ¿No? Cuidado. O famoso cuadro. Sí, o famoso cuadro. Hoxe vámoslo enseñar. Bueno. Hoxe, unha cousa, público de plató. Como hoxe vamos a enseñar o cuadro por fin a todos os espectadores que están na casa, vos querédelo ver ahora Sí. ou ao final? No, mellor ahora. Ahora. Home. Ahora, ves? Veña, é a primeira vamos a vez que o ven. ¡Ese aplauso! Despois, no, mira. Hoxe por fin van poder ver esta obra que chama a atención. Sí. Que chama a Verdad atención. que Sí. Unha pasada, impresionante. Vale, jardo aí e ao Claro, final do sí. programa Sí. enseñaremos yo ao público. Que o garda, enséñalo ao final. Sí, ao final do programa, ao final do programa. Veña, perfecto. Ao final de todo. Vale. Cando actúen os satélites. Non son os satélites. Os satélites xa No. Non son os satélites, eh? Non. Non é a Panorama. Non. Tampouco. Non é París de Noia. Non é Nueva Línea. ¿Quién será? ¿Quién será, será? ¿Quién será, será? Bueno, como a todas as... Cando acaba a temporada, habitualmente solemos facer unha cousa, que é lembrar, recordar os millores momentos da temporada. Esta foi unha temporada moi especial de Land Rober. Iba a dicir polo menos po equipo, eu creo que po equipo e pa vos tamén. Nós empezamos o programa en setembro, a temporada como a sempre, no mes de setembro, pero no mes de outubro nos comunicaron desde Televisión de Galicia, que son máis listos que nós, comunicáronnos que íbamos a pasar a ser un programa diario e non xa semanal. Guau! E isto pa nós foi unha gran responsabilidade e estamos moi agradecidos. á cadea da confianza que depositou en nós, e a partir do 11 de novembro, creo que foi, xa este programa pasou a ser diario e hoxe cumplimos 124 programas estando aquí todos os días. E nestes 124 programas que fixemos esta temporada, máis outros 9 que fixéramos semanales antes desa fecha, pasaron moitas cousas, a maioría delas non merecen ser recordadas, pero hai outras que sí. E aí pasaron cousas moi, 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 moi bonitas, moi bonitas. Entón dixémoslle a un guionista de Land Rober que fixera, que escollera os 5 mellores momentos e a outro que escollera os 5 peores e coincidiron son os mismos. Son os mismos. Vale. Imos alá porque hai sorpresas. No número 5, top 5. Esta temporada pasou algo que non pasara nunca, que é que Roberto Vilar púxose a comer, a comer, a comer e venga a comer e mira como comen los peces en el río. Todo o ano comendo, tirei, na casa tirei a nevera e a vitrocerámica, tireina xa porque xa como aquí. Aí que todo. Todos os días comendo, todos os días. Mira, bocadillos, tortillas, tortas, centola. Gracias. Hoxe trouxeron algo de comer, non? Trouxeron algo de comer hoxe. No, hoxe non trouxeron nada. Hoxe non trouxeste nada de comer. No, hoxe no. No. Hoxe temos xente. A la mierda todos. E no número 4, top 4, pois os convidados. Houbo convidados de todo tipo, foi a temporada máis variada. Veu o CEO, o director de Estrella Galicia, Iñaki Rivera, veu, bueno, que sale Yola Berrocal, o obispo de Mondoñedo, ese día veu o de Andy Lucas co obispo de Mondoñedo, tú xa me dirás a ti, viñeron os gemeliers, claro, porque pobriños, veu hasta un patriarca gitano, estuvo aquí. Que estou pensando eu tamén que mira que veu cantidad de xente este ano, porque fixeron moitos programas e que non trouxéramos a Carmen Lomana este ano, verdad? No, e aparte hai que ter cuidado porque sabedes que Carmen Lomana, cando morra, que, bueno, cando morra que aínda faltan ao mellor 15 días. Carmen Lomana dice que me vai deixar un piso en Madrid, pero como siga así igual non me deixa, eh? O sea, hai que chamala pa setembre a primeira xa aquí. Quero así a primeira. Carmen. Eh. Carmen, aguanta hasta septiembre, aguanta. Aguanta, Carmen, aguanta. No número 3, top 3, un dos momentos máis locos <laughs> desta temporada foi a aparición en primicia neste programa da Orquesta Canaria de Moda, da Orquesta Nueva Línea. Que me des un besito nada más. Quiero que me des un beso. Un beso nada más. Quiero que me des un beso. Yo quiero robarte un beso. Quiero que me des un beso. Yo te digo, yo te lo reto. Sí, moita risa. Cóntovos unha cousa íntima propia do programa. Isto foi como 2 ou 3 semanas antes de que viñera a orquesta orixinal, a Nova Línea. E non lles debeu gustar a broma, ou o sketch, que non, ao final decidiron non vir. Pero se me está escoitando a Orquesta Nueva Línea, que sepan que desde aquí, que esto que pasou aquel día de salir Eva facendo o payaso disfrazado de Nueva Línea, esto non vai volver a suceder, vale? Quiero que me des un beso. Vale, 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 vale. que non vai? Muy buenas noches. ¿Qué tal? Pero por que non vai recto? Porque Aí. una pesa más que la otra. <laughs> Es así. Mira. ¿Qué tal, Roberto? ¿Cómo estás? Me estás jodiendo la clavícula. <laughs> Roberto, Pero conste... Ay, Que tal? muy bien. Conste unha cousa Eva Iglesias. ¿Quién? Conste unha cousa, ¿Quién? Eva, conste unha cousa Eva Iglesias. ¿Quién es Eva Iglesias? O que lles pareceu mal non foi cando saleu Eva facendo esta monada. Que? Foi cando Eva falaba así que lle preguntaban que tal, como están, están contentos? Bien, estamos bien, muy contentos. Eu creo que lles pareceu mal cando Eva imitaba a unha delas, imitaba sin saber nin como falaba, sin ansia, ¿no? Como se non tuvera ansia. Era, cando van a volver por Galicia? Bueno, no sabemos aún, porque ahora cambiamos de manager y entonces no sabemos cuándo vamos a volver. De hecho, teníamos una fecha ahora, pero al final no la pudimos hacer y nada, pues cuando nos llamen vendremos, pero no sabemos fijo. No te sabría decir una fecha. Entendo que non vas pedir disculpas porque era comedia, era broma, chiste. Esto es una comedia, nosotras somos, nos llamamos Nueva Línea porque siempre vamos así en ringlera. En línea. Sí, siempre Tres vamos en línea, podías Sí. chamar tres en Y no, tampoco no, creemos que tengamos que pedir disculpas ao por final nada. foi en Boiro, en Rianxo, en donde? En Rianxo no vi yo, ¿eh? <laughs> ¿Dónde me dicen? No, pues estuvieron por aí, non? Estuvieron En en Padrón, Padrón. en la Pascua. En la Pascua. Estuvimos en la Pascua de Padrón, sí, que llegamos tarde, hubo un follón ahí también, sí. ¿Verdad que sí, Mari Carmen? Sí, sí, sí. Bueno. De todas maneiras, que sepan a Orquestra Nova Línea que a nós nos gustaría que viñeran aquí Sí, claro. a temporada que ven. A mí me encantaría. E si veñen aquí, prometémoslles Sí. que saldrá Sí, claro. este chiringuito. ¿Por qué no? Claro. Eva Iglesias, aplauso grande para Eva Iglesias. Vale, esto era o top 3. E atención, porque no número 2, no top 2, top 2, acordareime toda a vida dese día. O día que estivo aquí no plató Torito. Acabou. Se va. Señoras, señores, interrumpimos as emisións de Televisión de Galicia por problemas técnicos. Aí está, Torito. Que lle chupoulle a cabeza a un señor. Chupoulle a cabeza a un tal Manolo. Que díxome Manolo, estaba aí salindo e díxome Manolo, nunca me chuparan a cabeza. E me ven este señor a chuparme a cabeza aquí. Jo. Pero, atención, porque indiscutible no top one, cóntovos. Iba a vir de invitado Óscar Casas, o irmán de Mario Casas, o actor Óscar Casas. Iba a vir de invitado e eu de repente vexo na pizarra do rexidor de Venancio, vexo que pon. Bueno, mirade. Ven aquí, Venancio. Sorteo das carcasas. No, tranquilo, tranquilo. Ahora vas tú humillar aquí diante do todo Galicia. Mira, pon aquí, sorteo das carcasas. Pero vamos a sortear carcasas de móvil. E ahora acabo de caer, porque vamos sortear entradas pa ver o próximo luns aquí en Land Rober a Óscar Casas. Que tal, Venancio? Claro, era sorteo Óscar Casas. Sorteo de entradas pa ver a Óscar Casas. Sorteo Óscar Casas. Pois, sorteo de carcasas, as carcasas do móvil. Venancio, ánimo. Un aplauso grande para Venancio, un clásico.